Benvidos e benvidas á nosa canle de YouTube. Desta volta estamos a sumerxernos no Entroido galego, unha das festas máis antigas de toda Europa. Galicia conta con unha fonda tradición que recibe múltiples nomes: entruido, antroido, introido ou entrudo. Todos eles proceden do termo latino introitus, que ven a significar a entrada da primavera. Nestas semanas faremos unha viaxe polos entroidos máis representativos da nosa terra. Alén dos máis coñecidos por todas e todos, queremos dar a saber outros que se cadra mesmo non sabíades deles. Son varias entidades que se prestaron a nos deixar imaxes, as cales utilizamos neste noso proxecto. Telemiño, La Región ou a Deputación de Lugo, por decir algunhas. Para todas e todos, Benvidas e benvidos ao proxecto Galiza, o País das Maravillas, especial Entroido. O Entroido é unha das festas máis antigas que se celebra en toda Europa. A súa orixe está nas celebracións das tarefas agrarias e a chegada da primavera, pero ten elementos de orixe romana, cristia e medieval. En Galicia ten moita tradición e moitos nomes: entroido, antroido, intruido, entruido, entrudo e entroiro. Todos teñen a súa orixe no termo latino introitus, que significa entrada e que sinala a entrada nunha nova estación que é a primavera. Tamén se chama carnaval. Para os cristiáns, esta festa significa a despedida da carne antes de empezar a abstinencia da Coresma. O Entroido é unha época de festa, subversión e moita diversión, no que o máis importante é disfrazarse e pasalo ben. Ola a todos e a todas e benvidos a Avións de Papel TV. O Entroido é, por definición, a festa máis subversiva do ano. Unha festa na que os costumes se relaxan, os roles se inverten e un poder ir de todo. É, ademais, unha celebración de longa tradición popular, sobre todo na provincia de Ourense. E hoxe goza de moi boa saúde, aínda que algúns ritos e peculiaridades xa se perderon e outros están en proceso de recuperación. Non hai que esquecer que Galicia foi unha das poucas rexións de España que continuou celebrando o carnaval a pesar da prohibición. Hoxe, a importancia do Entroido é tal que 7 carnavais galegos exhiben con orgullo a cualificación oficial de Festa de Interese Turístico. En máis de 175 municipios de Galicia declararon festivo o luns ou martes de Entroido ou o mércores de Cinza. Unha celebración por todo alto e a que calquera se pode unir. Iso sí, convén ir disfrazado, do que sexa. Aquí o que se valora é o espírito participativo e as ganas de se divertir. Sen disfrace, un corre o risco de sufrir lategazos, de que lle boten fariña ou formigas vivas, ou de ter que imitar a unha rolda de vinos. É a lei. E como se sabedes, a lei é a lei. E falando de leis, hai outra lei que se cumpre estritamente, a dos banquetes gastronómicos. Porque en Galicia o Entroido acompáñase sempre dunha boa mesa. Unha cociña de corentosos pratos, perfecta para reparar forzas, que ten como protagonista o porco e de acompañantes as patacas, os grelos e os garabanzos. E de sobremesa non podería faltar filloas, orellas ou bica, os mellores postres do mundo. Agora imos a falar dos entroidos tradicionais máis emblemáticos da nosa comunidade.